Estás preparado? Cumpleaños. Para, corta. Vámonos a facer ben. Unha, dúas, tres. Cumple! Cumpleanos feliz acabouse. Imaginadesvos vivir aquí na Edad Media. Eu sería un caballero. Sí. De capa e espada. Eu que sería? Unha campesina, meu. Unha monja. Eu... Moi monxa non serías. E ti que carallo sabes? Non. Bueno, verdad? Bruja. E ti? Que É un serías? bufón da corte. Vas a prestar atención un minuto, que parece que estás TDA. Che, es la bacha ou non? Ah, pela. Eu vou elegir a miña carreira. Ars. Eso que é? Ars. O do Simpson. Ni má, que nunca tes, Cibrán. Non che vou dicir o que tiño tamén. En que se parece un barco, un puerto e unha familia? Que nas tres cousas pode estar moi jodido. No banco, máis o puerto, atracas. E na familia? Muy bien, gracias. Está ben. Miren, acaba de manchar la camisa y la cabeza con el agua de sus plantas. No, la próxima vez llama a la policía municipal. Mica, coño. Corran. Quero mirar o chisme. Deixa daqui o chisme. Espera un pouco. Que bicicleta máis guapa, chaval. Montanela. Guapísima, chaval. Que ahora mismo David se acabe de emocionar máis por unha bicicleta que por calquer cousa importante da súa vida hasta o momento é digno de estudialo. Tens que descargar un xogo que vale 5 euros. E se eches 5, por que te la inco? Sí, en coach.